Alo menos 10 detidos, 6 deles na provincia de Pontevedra nunha nova operación contra o tráfico de drogas nas comarcas do Salnés e de Caldas. O dispositivo comezou a primeira hora de hoxe con ata 11 rexistros en diferentes puntos, entre eles Cambados, Godos en Caldas e Baión en Vilanova. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información antes titulares. Os medios de extinción continúan realizando labores de arrefriamento no arrastreiro incendiado en Ribeira. Esta mañá procedíase tamén o despregue de barreiras anticontaminación na zona. A comunidade de Montes de Santa Cruz de Lesón na Pobra denuncia os estragos ocasionados polo gando mostrenco en varias das súas plantacións na Curota. A Asociación Bata transformará a antiga escola unitaria de Guillán en Vilagarcía nun centro de día para adultos con autismo. Será posible grazas a un convenio co Concello por un período de 20 anos. O videoxogo e a cultura friki reclaman o seu espazo en Pontevedra. Os días 13 e 14 de setembro celebrarase a cuarta edición do Lere Zap, cun programa reforzado con novas propostas. A Volta Ciclista Galicia arrancará o día 11 en Ribadumia, farao cunha etapa contra reloxo polo municipio. Estamos nas novas do día, comezamos. Nova operación contra o tráfico de drogas nas comarcas do Salnés e Caldas. Hai polo menos 10 persoas detidas, 6 delas na provincia de Pontevedra. Trátase dun operativo liderado pola Unidade Central Operativa da Garda Civil. Tamén colabora a DEA, Europol e a Policía Xudiciaria de Portugal. Seica tería relación coa entrada de cocaína a través da costa. Puxose en marcha a primeira hora deste mércores con ata 11 rexistros en varios puntos da provincia de Pontevedra, un deles nun piso deste céntrico inmoble en Cambados, onde se tería producido unha desas detencións. Trátase dun home que estaría acusado de liderar unha organización dedicada presuntamente ao tráfico de droga a gran escala. Tamén houbo outro rexistro nunha vivenda de Godos no concello de Caldas e en Baión, en Vilanova de Arousa. O dispositivo ademais espállase por outros puntos da provincia de Pontevedra, outras zonas de Galicia e en Madrid. A operación segue aberta e está dirixida polo xulgado número 4 de Cambados. Esta mañana se ha desarrollado una operación antidroga en la provincia, concretamente en la comarca de Arousa, una operación realizada en colaboración entre la Guardia Civil de la provincia y la UCO de Madrid, que son los que están centralizando los trabajos, y lo que podemos decir desde la provincia, a nivel provincial, se han hecho 11 registros y hay 6 detenidos en la provincia. En este momento es una operación abierta y en este momento es toda la información que se puede proporcionar. Os bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira continúan a traballar no Aguadi, o barco incendiado dende o pasado luns pola tarde no porto de Ribeira, arrefriando o interior do arrastreiro co fin de conseguir a baixada da temperatura e así poder acceder ao seu interior. Como xa sinalamos estes días, os esforzos céntranse tamén en evitar o seu afundimento, algo que parece xa garantido unha vez que un equipo de mergulladores localizou a vía de auga que afectaba o barco. Segundo informaron fontes do operativo, debíase un mal funcionamento da válvula de achique que estaba a realizar a función contraria, é dicir, metendo auga na bodega, e que finalmente puido ser reparada. Salvado este escollo, o conseguirse xa a estabilidade do barco, o foco das miradas situase agora nun posible episodio contaminante no mar, algo que polo de agora se descarta, xa que ao parecer os tanques do buque están intactos. Aínda así, esta mañá, como medida de precaución, tomouse a decisión de despregar as barreiras anticontaminación para evitar posibles afeccións ao medio mariño.
Por outra banda, tamén en Ribeira, dúas persoas, nai e fillo, tiveron que ser trasladadas a última hora da tarde de onte ao Hospital do Barbanza para recibir atención sanitaria por inhalación de fume tras un incendio declarado na súa vivenda, situada no lugar Sobrido, na parroquia de Oleiros. O lume orixinábase ao redor das 8 da tarde. Ao parecer, a chegada dos efectivos de emerxencia, o incendio que afectou principalmente os mobles da cociña, xa estaba sufocado. A comunidade de Montes de Santa Cruz de Lesón, na Pobra do Carabiñal, vende denunciar os estragos ocasionados polo gando mostrenco en varias das súas plantacións na Curota. Segundo eles, non é un problema novo. Apelan ás administracións con competencias na materia, nomeadamente a Xunta e o Concello, a que tomen cartas no asunto para que traten de identificar os presuntos responsables, xa que os danos ocasionados representan un alto custo para a comunidade. O conflito entre comuneiros e gandeiros a raíz dos problemas ocasionados polo gando mostrenco nas propiedades é un conflito histórico existente na Serra do Barbanza, que agora volve a poñerse de actualidade. A comunidade de Montes de Santa Cruz de Lesón, na Pobra, denuncia os estragos ocasionados polos cabalos e as vacas soltas en varias das súas plantacións, na Curota. Segundo eles, existe unha clara intencionalidade en danar as súas repoboacións forestais, nas que colaboraron ademais varios colexios da zona, e que supoñen un importante gasto para a comunidade. Encontramos o peche que protexe estas reforestacións acabado, arruinado, arrasado, e con gando, especialmente gando cabalar, no seu interior, acabando, comendo, arrasando con as plantas que aquí se colocaron. Aínda quedan restos, aínda que ahora o que aquí se ve é un peche xa rectificado, volvendo a gastar cartos e de novo protexendo as plantacións, aínda quedan restos daquelas malas intencións donde os alambres picados, as varillas de 22 milímetros dobladas e a malla cinexética, como podedes ver en algún destes lugares, deitada no chan, indican que hai unha mala intención, que é unha intencionalidade de arrasar e de acabar con este tipo de actividades. Dende a comunidade de Montes de Santa Cruz, que xa presentou denuncias no Servizo de Protección da Natureza da Garda Civil, critican a inacción das administracións con competencias na materia, nomeadamente a Xunta de Galicia e o Concello, as que lle piden que tomen cartas no asunto, xa que non é a primeira vez que se producen. Tamén reclamamos a atención e a responsabilidade asumidas polas administracións. Hai administracións, desde a Xunta de Galicia co medio rural, posiblemente distritos, o Concello dende logo, que teñen que tomar medidas para evitar que isto suceda. E iso podese evitar precisamente obligando a que o gando se identificado, que non poida haber gando solto no monte que non se saiba de quen é e que non haya responsabilidades, por tanto, asumidas polos danos que este gando libre, que é desexable que exista e que se dea, pero non que sea en contra da reforestación destos montes e destos terreos. Con seguridade o conflito acabará chegando aos tribunais, que deberá determinar finalmente quen é o responsable destes danos. Con esta denuncia, o obxectivo de acadar un aproveitamento ordenado dos montes, compatibilizando os usos forestais coa actividade gandeira, parece lonxe e volve a enquistarse. Vilagarcía cede a antiga Escola Unitaria de Guillán á Asociación Autismo Bata. Esta mañá o Concello e a Asociación asinaron un convenio polo que as instalacións pasarán a ser un centro de día para unha vintena de usuarios maiores de idade. Persoas que até de agora non tiñan unha alternativa que acollerse, xa que o centro da Laxe, que conta con 35 prazas, está ao 100% da súa capacidade. O acordo terá unha vixencia de 20 anos. A escola, que foi pechada pola Xunta no verán do 2024 ante a falta de matriculacións, atopábase en desuso. No pasado pleno de novembro de 2024 foi desafectada para permitir que puidera albergar outro tipo de actividade. Xa no pleno de xuño aprobouse a cesión. O edificio ten uns 1.800 metros cadrados, contando cunha zona axardinada. Será necesario facer unha reforma para adaptar as necesidades de Bata. A intención da asociación é comezar as obras nos vindeiros meses. Unha vez que esta escola non vai a ter unha finalidade
educacional, pois dende logo creo que non se lle pode dar mellor uso, non se lle pode dar mellor destino, mellor fin a esta escola unitaria, unha vez, como decía, que deixa de ser unha escola, que a asociación Bata. Unha vez que volve ao Concello de Vilagarcía, pois non creo que non ten mellor fin. A labor que está realizando Bata neste concello e en outros concellos da contorna, de logo, é impagable. Temos un centro de día con 35 prazas que ahora mismo estaba cuberto, entonces dabas a casuística de que moitos rapaces que veñen do centro educativo, que xa cumplen 18, 19, 20 anos, pois non tiñan un centro hora de referencia, lóxicamente estando en Bata desde pequenos, pois a nosa idea era darlle continuidade para poder cubrir esa necesidade e lóxicamente manter un traballo integral que levamos facendo moitos anos e continualo na etapa adulta. Entón, de alguma maneira, este era un recurso moi necesario, por eso é un hito moi importante para nós nese crecemento, pero sobre todo porque ten que ver con cubrir unha necesidade moi relevante para as persoas e para as familias. A plataforma veciñal Centro Médico de Catoira entregou hoxe 700 sinaturas para reclamar o correcto funcionamento do seu ambulatorio. Fixo no Hospital do Salnés, onde trasladou esta mañá a concentración veciñal que realizan todos os mércores diante do Centro de Saúde catoirense. Denuncian que non contan con persoal médico e de enfermaría suficiente para que a veciñanza poida recibir unha atención de calidade. Esta denuncia contradía as afirmacións da Consellería de Sanidade. Segundo a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, no Centro de Saúde de Catoira atendéronse 344 consultas de atención primaria durante a última semana de agosto. 196 desas consultas corresponderon a pacientes que requiriron atención polos dous facultativos de medicina familiar que prestan servizo no ambulatorio de Catoira. Voltamos de contado, non marchen. Sete novos emprendedores recibiron hoxe as chaves dos seus novos espazos no viveiro de empresas do Polígono de Barro. Trátase de naves e oficinas que cede a Deputación de Pontevedra para que estes proxectos poidan desenvolverse. Os beneficiarios poderán madurar o seu negocio nestas instalacións como mínimo durante un ano, contando con asesoramento técnico. Son proxectos que pertencen a sectores estratégicos para a provincia de Pontevedra, como a construción, as enerxías limpas ou a cadea Marindustria, e que agora collerán impulso dende o Polígono de Barro. Esta mañá, 7 iniciativas empresariais e emprendedoras recibían da Deputación de Pontevedra un espazo no viveiro de empresas. Damos un paso máis é necesario en favor do tecido empresarial, que é o motor da economía da provincia, para os beneficiarios, lóxicamente, porque van a poder dispoñer de outro espazo máis, un espacio novo, por primeira vez, para relanzar ese proxecto que xa están nun bo camiño, ou para iniciar outro novo e logo para a economía da provincia. Os proxectos beneficiarios dispoñen agora neste viveiro dunha nave ou oficina para o seu desenvolvemento inicial a un prezo reducido durante un ano, con posibilidade de 2 prórrogas anuais adicionais e ademais con asesoramento técnico. O difícil que é levar a cabo esa idea, o difícil que é conseguir ese soño, pois ao final o emprendemento basase neso, non na materialización dese soño. E non é o mismo facelo a pulmón solo que ter alguén que te apoie, neste caso a Diputación de Pontevedra. Y ahora lo que hemos hecho fue tener la concesión de una nueva nave que es la 11, con el objeto de poder ampliar y crecer un poquito. Actualmente somos 8 personas trabajando y a finales de septiembre seremos 10. Coa entrega dos espazos a estes 7 emprendedores, nestes momentos no viveiro de empresas de Barro están ocupadas as 16 naves e 18 das 24 oficinas, mentres que tamén están libres 3 prazas no espazo de coworking. O presidente provincial tamén salientou os bons datos de ocupación do conxunto do polígono. No que se refire ao polígono, donde aquí hai asentadas importantes empresas e temos unha ocupación do 83% das parcelas, donde só contamos con 13 parcelas libres e hai 3 que xa están reservadas.
As confrarías de Noia e Muros reciben o apoio da Deputación da Coruña con sendas subvencións por un importe total que se achega aos 57.000 euros. No caso de Noia, a institución provincial aprobou dúas liñas de apoio, unha de 19.000 euros para o mantemento do persoal de administración e outra de preto de 14.000 para a adquisición de novos equipos informáticos e a creación dun punto de acceso digital. Na confraría de Muros, a achega recibida supón un investimento duns 24.000 euros que o Pósito destinará a un proxecto de mellora da comercialización dos recursos non marisqueiros. Pontevedra aquece motores para a edición dos Premios Feroz 2026. O vindeiro 15 de setembro iniciarase a programación especial previa cunha charla coloquio que se celebrará no Teatro Principal ás 6 da tarde. No evento participará o segundo presentador ou presentadora que acompañará a Samantha Hudson á hora de conducir a cita. Manterase en segredo ata ese mesmo día. Volvemos a activar o sistema de entradas que xa tiñamos o ano pasado, é dicir, vai a ser un acto público, pero para acceder, de balde tamén por suposto, vai a ser necesario retirar das casetas de turismo un ticket, unha entrada, que dará acceso a ese coloquio. As entradas van a estar dispoñibles unha semana antes, é dicir, a partir do 8 de setembro. Na oficina de turismo, no horario da oficina de turismo, poderánse recoller estas entradas e, como ano pasado, solamente 4 por persona. Conta atrás para Lerezap o gran evento friki de Pontevedra. O Salón do Videoxogo e da Cultura Friki celebrará a súa cuarta edición os días 13 e 14 de setembro no recinto feiral. Tras superar en 2024 a cifra de 5.000 asistentes, a Lerezap volve este ano cun programa reforzado que combina propostas de edicións anteriores con novas actividades, zonas temáticas e colaboracións locais. A nos gustanos estar coa xente que se move en todos os ambientes culturais e estar na vanguarda, e eu creo que este é un evento de vanguarda para Pontevedra e para Galiza, non? E ademais dos poucos eventos que se fan, con presencia de xente a nivel de toda a provincia, de Galiza de fora, incluso da Península Ibérica, de Portugal. Este é un evento, como dicía Lores, que vai incrementando cada ano, polo tanto temos cada vez máis actividades no programa. Interxeracional, pode vir tanto familias como xente nova, rapaces, xente que ven a aprender, xente que ven a divertirse, xente que ven incluso a competir nos torneos, todo pois en 2 días con un montón de horas, gustos. A edición de 2025 incorpora novas propostas, destaca o reforzo da zona K-pop co seu concurso de baile ou a zona Card Games con torneos de Pokémon, TCG, Magic, The Gathering e Riftbound ou o novo xogo de cartas de League of Legends. Ademais, volven actividades como o torneo nacional de Smash Bros Ultimate, o concurso de cosplay ou a zona indie, onde os desenvolvedores independentes presentarán os seus videoxogos ao público. O apartado de charlas e formación crece con propostas moi variadas. A mesa redonda do colectivo Fendevs, que mostrará de forma didáctica como calquera pode lanzarse a crear videoxogos, e a mesa de El Vertedero, unha agrupación de artistas galegos que falarán de como crear en comunidade a través do fanzine e o webcómic. A nivel artístico haberá tamén unha programación ampliada de talleres impartidos por diferentes creadores e creadoras que incluirán dende debuxo de animais e urban sketching ata caligrafía xaponesa ou pintura de Pokémon 3D. As entradas están xa dispoñibles na web do evento cun prezo reducido ata o venres 12 de setembro ás 12 do mediodía, 6 euros por un día e 9 pros 2. A partir desa data poderán adquirirse tamén na billeteira durante o evento cun incremento dun euro. Falámoslles agora de deportes, en concreto de vela. Esta fin de semana vai ter lugar a 19 edición da regata Gadis, organizada polo Club Náutico e Deportivo de Ribeira. A proba, centrada nas últimas edicións na promoción da vela entre os máis cativos, reunirá un cento de regatistas das clases Optimist e Ilka 4.
As instalacións do Club Náutico e Deportivo de Ribeira, entidade organizadora, acolleron o acto de presentación da nova edición da Regata Gadis. A cita, centrada nestes últimos anos na promoción da vela entre os máis cativos, terá lugar esta vindeira fin de semana, o sábado e o domingo. Agárdase a participación dun cento de regatistas das clases Optimis e Ilka 4. Ya 19 Regata Gadis, en este caso de vela ligera, que se celebrará los días 6 y 7, o sea, el próximo fin de semana, aquí en aguas de la Bahía de Ribeira, concretamente frente a la playa de Coros. ¿Cómo vamos a organizar esta regata? La regata saldrán primero los de la clase láser, la ILC4, posteriormente saldrán los de la clase regata, los dos grupos juntos, oro y plata, y por último saldrán la regata de Optimis de la escuela, ¿vale? A proba contará un ano máis co patrocinio de Gadis. Para nosotros es un orgullo dar nombre a esta regata, evidentemente, y sobre todo en esta zona tan emblemática y donde tenemos tanta representación, ¿no? Durante 19 años hemos mantenido una estrecha colaboración con este evento que va más allá del ámbito deportivo, para reflejar valores fundamentales como son el respeto por el medio ambiente, la promoción de la actividad física y la vida saludable, que nosotros defendemos en todas nuestras actividades en las que somos patrocinadores, ¿no? Que son más este año, calculamos que sean superiores a las 800 actividades en las que estamos participando, ¿no? Dende o club agradeceron un ano máis o apoio de Gadis, principal patrocinador, xa que sen a súa axuda sería imposible poder celebrar esta regata. A Volta Ciclista Galicia arrincará a súa 23ª edición dende Ribadumia. O vindeiro 11 de setembro o municipio acollerá unha primeira etapa, unha contrarreloxo de 7,3 km que atravesará a localidade. Dende o Concello están máis que satisfeitos por acoller esta cita deportiva que, asegurou o alcalde, suporá un paso máis para poder seguir poñendo a Ribadumia no mapa dos eventos deportivos. Vai comenzar aquí a Volta Ciclista a Galicia amateur en Ribadumia e, como ben decía antes o alcalde, non é unha casualidade. Ribadumia conta coa escola con máis nenos e nenas inscritos e federados de toda Galicia. Un concello como Ribadumia que aposta polo deporte, non só polo deporte da bicicleta, e gracias a ese esforzo e ese gran traballo a Volta Ciclista a Galicia nesta 23 edición vai a sair de Ribadumia. Son 7,3 km de percorrido a contrarreloxio que saen daqui desta praza e van ata precisamente a rotonda dos Barriles ali en Leiro e que volven a vir 7,3 km e polo tanto son moi intensos e, como dicíamos onte, poden disfrutar os ciclistas das nosas vendimias, que estaremos en vendimia, pero tamén poden disfrutar dunha etapa que vai ser moi exixente, que gane o mellor, pero sobre todo que sirva esta etapa e que sirva esta 23 edición da Volta Ciclista a Galicia, que sirva para poñer a Ribadumia no mapa do deporte galego. Que a Diputación estará sempre presente neste tipo de iniciativas que ao final redundan sobre todo no deporte, no turismo, sobre todo na calidad de vida dos veciños da provincia de Pontevedra. E nada, nós que queremos que sexa Pontevedra, toda a provincia, que sexa un gran tapete para calquer tipo de iniciativas deportivas. Chegamos ao remate do noso informativo de hoxe falándolles de música, concretamente do concerto que ofrecerá en Noia o dúo Simant xunto ca banda de música da localidade. A cita será este sábado a partir das 10 da noite nos locais da Sociedade Liceo. Para quen non os coñeza, trátase dun dos dúos de maior nivel no panorama internacional, integrado polo trompetista vigués Rubén Simeó e o pianista catalán Antonio Morán. Para aqueles que non os coñezan, aquí lles deixamos un bocado dunha das súas actuacións. De seguro que merece a pena. Quedan coa música do dúo Simant. Nos voltamos mañá con máis información. Sexan felices.